A Deputación de Lugo potenciará a asistencia xurídica que dende o ano 2008 lle presta aos concellos da provincia coa activación dun portal web a través do que as entidades locais terán acceso a un gran fondo de documentación neste ámbito para a súa consulta. Esta plataforma online e a asistencia en materia económica e financiera son as dúas novas liñas de cooperación cos concellos que o organismo provincial pon en marcha nesta mesma semana e que precisamente o deputado delegado da área, José Díaz Baliño, acompañado da responsable provincial de Economía, Pilar García Porto, presentou hoxe en Monforte de Lemos. Os concellos contan neste portal coa posibilidade de facer consultas particulares. Este sistema garante celeridade na formulación e na contestación das mesmas, pois as entidades locais poden formular as dúbidas que se lles presenten e recibir unha resposta individualizada sen as formalidades que se exixen para os ditames ou informes. A Zona Sur é unha das máis activas en materia de cooperación, como demostra que o 75% dos municipios requirisen o pasado ano 2011 a asistencia xurídica da Deputación. Entre eles atopas o concello de Chantada, Carballeda e Taboada, os que se suman a Pobra do Brollón, Pantón, O Caurel, Monforte, Ribas de Sil e Sober. Entre as prestacións demandadas encóntrase a elaboración de informes e ditames de diversa índole, por exemplo, de incidencia ambiental, sobre convenios de colaboración ou ampliación e apertura de actividades agropecuarias. Tamén se realizaron 38 consultas telefónicas. Pola súa banda, a liña de cooperación en materia de recursos humanos tamén é intensa cos concellos da zona sur da provincia. Deste xeito, no período comprendido entre 2008 e 2011, Chantada, con 792 consultas telefónicas, é a segunda entidade local da provincia que máis consultas fixo neste ámbito. Así mesmo, hai 9 localidades da Ribeira Sacra, entre as que se atopa Carballeda e Taboada, que están adheridas ao sistema de recadación provincial posto en marcha no 2008 e a través do que as entidades locais delegan na Deputación a recadación de impostos municipais. Reciben un adianto deses tributos mes a mes, o que lles garante ingresos e liquidez, ademais de ver rebaixado do 6 ao 3% a porcentaxe que deben de aboar en período voluntario.